Bienvenidos a un capítulo más de La Grieta. Hoy vamos a hablar de Berín, de historia de Berín y de la historia de Entroido. Vamos a hablar con una chica que yo conozco desde hace muchos años, que hemos ido juntos a clase durante mucho tiempo y hoy pues el universo nos ha hecho encontrarnos de nuevo. Ella es Ana Rivera, camiñando cara atrás. Hola Santi, boas tardes. Que tal? Todo bien? Ben, pois efectivamente, fomos xuntos desde pequenos ao Amaro Refojo e logo aínda ao Taboada de Chivite. Sí. Aquí, bueno, non sei se o universo ou que nos encontramos de novo, pero sí. Home, debe ser Berín, los proyectos, ¿no? Y tal, que estamos. Eso, sí. Bueno, una cosa que quiero decir es que juegas al fútbol, eres futbolista, y cuando éramos pequeños, Ana era muy buena, era mejor que todos. El resto jugábamos medianamente bien, pero claro, llamaba la atención que ella era la chica que se iba de todos los chicos. Y me acuerdo que me decían hasta mis padres, en plan, mira ella, cómo se va de todos, tío. Entonces, bueno, ella ahora se dedica al fútbol también, ¿no? Juegas en el Ourense. Sí, eu teño unha carreira deportiva bastante larga, de feito este é o meu 19 ano en primeira división. Sí que é certo que me marchei un ano a Italia a xogar na Serie A, pero sí que son 19 anos seguidos como profesional. En primera división 19 años? En primeira división. Nunca bajaste, ¿no? Joder, no, macho. fomos a Italia un ano. Pois, ao final unha carreira deportiva tan larga, pois surgen moitas cousas, pois non me fora de Erasmus. Eu tiña eso na cabeza de que debido ao fútbol non me había ido de Erasmus. Entón, saliu a posibilidade de irme a Italia a xogar e dixen, pois vou a facer un Erasmus, en vez de facelo ca historia, vou a facelo co fútbol. E así foi. Fume un ano ali e sí que é certo que botei de menos. Eu non sabía que me iba a pasar, pero sí que... por exemplo, fun ao carnaval a Venecia. ¿Sí? E eu estaba ali rara, tío. ¿Y no te molaba? ¿Te sentías intrusa? Sí, sentíme intrusa porque, claro. Sí, moi bonito, todo, pero eso, pues faltaba Penelas, María, Lucía. Vale. Así que esa forma de unirnos, ¿no? Sí. A través de unha festa, a través do carnaval. Claro. Que eu estaba no outro lado na mesma festa, pero para min non era o mismo. De feito, viñenme, fun un día ao Carnaval de Venecia e dixen, no. O sea, te ibas a quedar e te volviste. Sí, tiña libre eses días de fútbol. Fun un día, vin as máscaras, todo precioso, San Marcos, preciosos, góndolas, tal. Pero dixen, de feito, trouxen dúas máscaras, fixemos unha góndola e fomos pola plaza. Hostia. Co disfraz. Tiene un toque romántico eso, porque es como en plan, me voy a ir aquí a Venecia a hacer esta aventura, pero luego te arrepientes y vuelves con el amor de tu vida, ¿sabes? Sí, pois foi así, foi tal cual así. Qué guay. Bueno, hablando de Berín, estás documentando la historia de Berín, ¿sí? La primera pregunta que te quiero hacer es, ¿dónde consigues todos estos archivos? ¿Hay una biblioteca? Vale, o que vou empezar un pouco a contarte que eso de documentando a historia de Berín queda un pouco grandioso, porque é casi prácticamente imposible documentar unha historia desde a Edade Antigua hasta os días de hoxe, unha persona sola é prácticamente imposible. Entonces, isto todo empezou na Complutense, eu estudiei Historia na Complutense. E nunha clase da Complutense, destos que estás distraída, tú tes 22 anos, sabes que che gusta a historia, pero vas a clase porque tes que ir, non? Pero resulta que na clase da Complutense saliu a iglesia de Mixós. E eu dixen, hostia... É a máis antigua de España, non? Sí, é unha iglesia prerromana de moita importancia, pero claro, pois imagínate, ali vas aos grandes discursos históricos, vas a escoitar cousas de, de Fernando VII, de Napoleón... E vin a iglesia de Mixós reflejada ali no encerado, no proyector que había. Sí. Pois eu non conocía a iglesia de Mixós. Eu son de Villamaior, eu nunca fora. E no instituto naide me falara dela. No. Pois, sabes, eu quedeime en plan, buah, pero que pasa? Lo hablamos aquí, non lo hablamos en Berín, non? Sí, que pasou? Entón eu puxeme, isto ainda pasaron... Como que ese feito se me quedou marcado, pero un ollo desde agora, desde o futuro, non? Desde hoxe vexo eso. Claro. Naquel momento tampouco lle din importancia. Seguiu o tempo, pasaron anos e tal, eu puxeme a informarme, porque o meu objetivo, a min gustaríame, ou me gustado, ou que eu pensaba cando iba a facer historia era ter un canal de YouTube de historia. Ah, ya lo querías hacer antes, entonces. Sí, porque porque... A mí encantaba ver canales de YouTube de historia, entonces eu dicía, porque sempre me gustaron os profesores así que saben moito do que falan e que se nota, aínda que non conectan co alumnado,
que conectan contigo a través da fórmula máis intelectual e non tanto Con rigor histórico. Eso é, e non tanto, pois, non sei cuántas aventuras, ou uns traballos de non sei que, ou uns xogos, bueno, eu conectaba coa xente que chegaba a clase e empezaba a falar con unha clase expositiva. Que é o que rechaza o online, pero bueno, eu conectaba así. Que de feito son os profes que a mí me gustaban, son os que odiaban todos. Sí. Bueno, xa non sei por onde iba. En Madrid te hablaron de Iglesia de Mixós? Falando de Iglesia de Mixós, bueno, eu empecé a filtrar verín na Biblioteca Nacional. A Biblioteca Nacional ten unha serie de periódicos e eu empecé a filtrar verín. Que pasa? Que cando me din conta, eu tiña un archivo, non sei decir de cuántas, pero de 300 follas. Tío. Que pasa? Que estaba sesgado, porque eu só había filtrado periódicos. Periódicos de tirada nacional. Claro. Entonces, claro, eu puñame a falar con meus amigos, empezaba a soltar datos que eu lía, claro, que estaban super documentados porque eran datos que eu sacaba dos periódicos de época. Vale, entonces dime conta de que eso solo non me servía para nada, porque eran datos totalmente sesgados por a información de prensa nacional. Entón empecé a tirar todos os archivos. Pois empecé a ir ao... Isto xa cando me viñen para aquí. Xa empecé a ir ao archivo a Ourense, e aí hai moitísima documentación de franciscanos, dos mercedarios, dos jesuítas, que son temas moi interesantes aquí. Sí, vamos a tocar. Empecé a ler documentación dos condes, empecé a ler documentación do monasterio de Celanova. Bueno, empecé a ler cousas de por aquí, a coller documentación máis concreta de por aquí. Total, que isto sigue sendo unha historia que eu aínda teño así construir. Porque o que che digo, eu empecé a coller e xuntei unha base de datos bastante amplia. Que pasaba aínda así? Na biblioteca, por certo, que tamén o dixen xa moitas veces, hai uns periódicos boísimos, porque non sei se o sabedes, que aquí en Verín, a principio de século, chegou a haber hasta 7 ou 8 periódicos locales. Periódicos non, semanarios, locales. Entón, toda a información desde o principio do século, desde 1900, hai algún de 1800, de finales de 1800, pero desde 1900 a 1936, co inicio da guerra, todo eso está na biblioteca. Que pasa? Que tamén me din conta que son periódicos super sesgados, que sí, que che falan do dos Naciones, que, bueno, que eu piso este... Que pasa? Este piso, claro, sí. Habla libremente. No, pero que non quero que se pague a tua dirección. Vale. O dos Naciones, empecé a ver en documentación do casino, empecé a ver, bueno, de diferentes lugares de ocio de Verín de Cabreiroá. Que pasaba? Que esa documentación tamén estaba super sesgada, porque de esos ocios disfrutaba xente privilegiada, que non era xente do común normal. Entón empecé a facer entrevistas a xente maior, nacidas entre o ano 30 e o ano 40. E que me encontraba que a xente a que hoxe entrevisto entre nacidas no 30 e do 40, ningunha pisou o dos Naciones, ningunha pisou o casino, ningunha pisou Cabreiroá, eles oían falar de eso. Ibanlle pedir cartos a Laureano Peláez, pero eles non pisaron esas cousas nunca. É o que me encontro nas recollidas. Claro. Entón hai que ter moitísimo cuidado coa documentación coa documentación de periódicos, sobre todo porque son ambientes intelectuais aos que a maior parte da xente non chegaba. Claro. Entonces, volvendo á pregunta do que tú me facías, despois, pois evidentemente, para estudiar a comarca, estudiar Verín, pois, baixo a miña recomendación, o primeiro que se debe facer é ler a Táboa de Chivite, porque fai un traballo etnográfico maravilloso. Sí. Logo, nas cousas máis científicas, pois equivócase, pero, bueno, non hai que olvidar que é un home de mediados de século. Sí, claro. Entonces, pois, bueno, os recursos eran os que eran. Aínda así, formou a moitísima xente, de feito, Xerardo das Aidas, que para min é un dos historiadores referente, que, bueno, o sea, a mí me encanta o seu discurso, me encanta todo o que ten escrito. Sí que é certo que non cita, porque, bueno, ele era profesor, ele andaba, recollendo información por os pueblos, o que lía, pero o discurso de das Aidas, a verdade é que me gustou un montón. E era por a época de Chivite tamén, cando lo hacía? El foi alumno de Chivite, por eso a importancia de Chivite aquí en Verín. Chivite foi el primero, digamos, ou non? Reconocido, non? Sí, Chivite é o que trae a Vicente Risco a Laza. Vale. Chivite é o que escribe todo o traballo etnográfico e o que non lo deixa. Claro. Está escrito na biblioteca, fai un montón de libros sobre xente, os varóns ilustres da comarca de Monterrey.
moitísimos libros de Chivite, sobre todo sobre as festas que tiñamos aquí, o que se comía, os santos que se celebraban, as romerías. O sea, fue el primero en documentarse de forma... O castillo todo, efectivamente, bueno, o castillo máis todo. rigorosa, claro. El fai un estudio moi importante do castillo. De feito, dícese, non sei, teño lido por aí, que é un dos que gracias a Chivite o castillo sigue estando aí porque xa o estaban desmantelando. Ah, iban a desmantelarlo e gracias a que él estaba investigando lo... No, iban a sacar as pedras para empedrar Verín, Santi. Claro. Pero eso son recursos, a sociedade, hoxe temos máis ou menos todo, pero fai 60 anos, bueno, dícese que a calle Maior e eso todo veu de arriba. Claro, con as piedras de arriba. As pedras de arriba, e que non había pedra, tiñan que traerla do outro lado. O castillo está cheo de pedra, porque non o traemos de aí, sabes? Que non... Claro. Tampouco hai que xulgar esas actitudes de mediados de século, porque son... El contexto. Situacións de necesidade que... Claro. Se non hai pedra e ali arriba hai, non, porque non hai vamos baixar aquí. O sea, é super matemático. Claro. ¿Y tú crees que Verín tiene factores como peculiares que le hacen tener una historia distinta a otros sitios de Galicia y tal? ¿Qué particularidades ves en Verín en este sentido? Pois, ao final, ao estar eu creo que ten xa bastantes. Ao final, tú tens que mirar para os tres lados, non? Para arriba, que temos o castillo, é un condado infinito dos condes de Monterrey, que logo vai pasar aos duques de Alba, pero sempre supeditados ao castillo, e logo, por suposto, unha fronteira a 20 km, a 15 km, pois sempre che vai a ter influencias. E despois a Castilla, claro, que se vinamos a outro lado vamos a ter Castilla. Claro. Pero vamos, que con respecto a Portugal hai... Muchas relaciones de comercio, ¿no? Hai moitísimas relacións de comercio, non só de comercio, políticas, de feito. Políticas. Hai unha historia que, bueno, é das miñas favoritas cando hai alín, porque claro, xa che digo, eu cheguei a esta documentación sin nunca haber escoitado nada desto. Claro. Entonces eu flipaba. Pero 1911, bueno, a República Portuguesa xa desde o principio do século xa empezaban os primeiros aires de República Portuguesa. Que pasaba? Que en 1911 empeza a República Portuguesa e era tan ou máis inestable do que foron as repúblicas españolas. Entón, que pasaba? Que os monárquicos portugueses, onde iban? As zonas de fronteira. Tiñan que exiliarse, bueno, marchar. As zonas de fronteira éramos nós, prácticamente. Entón, desde aquí preparábanse as conspiracións. Concretamente, desde o Dos Naciones, había bastantes, entraban encapuchados para matar aos cónsules, porque aquí estaba o consulado portugués. Claro. De feito, un dos cónsules acaba lle metendo un tiro na plaza a Llao Almeida, que era daquelas un dos monárquicos conspiradores. En la plaza, una ejecución pública. Non matou, meteulle un tiro. Ah, meteulle un tiro, bueno. De feito, tú vas ás fuentes, está hasta con que arma lle deu o tiro. Sí, sí. Y en identidad también, ¿no? Tenemos bastante de Portugal, quizá, de Verín. Home, aquí hai cousas bastante curiosas, por exemplo, na comida, xa hai unha cousa super curiosa que é a misa do sétimo día. Que a misa do sétimo día é cando unha persona maior morre, bueno, maior ou non maior, unha persona morre, e no día séptimo faise como unha misa de recordatorio. Esta é unha misa que en Portugal é bastante habitual. E aquí, en Feces, faise tamén a misa do sétimo día, sí, sí. Bueno, en alimentación hai moitísimas interferencias, e despois, bueno, se falamos de Portugal e falamos de Verín, hai que falar da Guerra da Restauración. Cando, bueno, Felipe II había conquistado Portugal, e Portugal dixolle, a ver, amigo, que nos vamos a sublevar, non? Claro. Entonces, bueno, de feito, a segunda muralla de Verín é da Guerra de Sucesión do século XVII. E o terceiro amurallamento do castillo ten a mesma formación que a segunda muralla de Verín. Son da Guerra de Sucesión. E desto é o que che quería comentar, de que aquí hai unha cousa moi interesante que é o Teatro de Fronteira. Sí. Que son unhas obras que facían os jesuítas arriba no castillo. Sí, que de hecho creo que lo querían ahora recuperar. Sí, ensalzando a figura de Felipe II e dos condes de Monterrey. Claro. É deste momento. Despois, bueno, o Cristo das Batallas, que é un Cristo, polo que se ve, vendo dos franciscanos que estaban en Monterrey arriba,
pero é un Cristo das batallas, de esa batalla, Claro, da batalla con Portugal. De feito, é un Cristo que se repite en bastantes pueblos de Extremadura de fronteira, porque sobre todo o frente de Extremadura foi o que máis acción bélica hubo. Claro, claro. Digamos que aquí era un... De alguna forma era unha... Había frente, pero os portugueses querían entrar por Extremadura. Aquí só estaban para facer cebo, non? Ajá. Entón non hubo loita como tal, pero sí que temos moitísimos... O sea, era como un chivo expiatorio, unha cosa así. Eso é. Entón sí que é certo que temos moitísimas... Pois eso que che dicía, das murallas e todo, moitas cousas que o confirman. Bueno, claro, aquí se ve que era unha situación de guerra. Pero o frente bélico principal foi de Extremadura. Vale, bueno, pero aquí a eso, joder, se mantiene el castillo, las murallas, ¿no? Todo. Sí. Era un punto muy estratégico en ese sentido. Hombre, claro. E de feito tamén, bueno, hai... Ainda estuve hoxe pola mañá cun señor que me contaba que no Lázaro era cando abrían a fronteira e cando viñan os portugueses a comprar o calzado. Ah. Porque claro, o de sistema de fronteiras evidentemente é algo contemporáneo, que antes non abrían a fronteira... Claro. Abríase en determinadas épocas, e o Lázaro era unha delas. Ya tú. Bueno, ahora estamos en épocas de lluvias, riadas, borrascas. ¿Cómo se llevaban las riadas en esa época? ¿Hubo grandes riadas? ¿Hubo grandes problemas? Mira, a toda a xente maior coa que teño contacto, tú preguntas, ya isto vai ser moi polémico, vale, por un cigarrón e viro máis riadas que cigarróns. No, é broma. No, pero sí que é certo que a riada é un denominador común de todo o Verín. O que explicaba, bueno, no contido desta semana explicaba que, bueno, a finales do século XIX debían ser unhas riadas imensas que contan as crónicas, e digo que as crónicas hai que ter cuidado con elas porque sempre son un pouco... Sesgados. Exageradas tamén, vale? Ah, vale. Decían que a xente de Verín tiña que marchar ás montañas. Que pasa? Que, de feito, está nas fuentes tamén que García Barbón manda diñeiro desde Cuba, desde o Centro Galego da Habana, que era de García Barbón, bueno, era un dos fundadores de García Barbón, manda diñeiro para as riadas de Verín. Para arreglar recuperarlo. O que había, eso é, para arreglar o que habían feito. Despois, ao principio do século, Luis Espada nas Cortes sí que fai un dos primeiros encazamentos entre 1909 e 1911, ao principio do século, va. Luis Espada en esta época era... Luis Espada nesta época ainda non era diputado, bueno, ainda non era diputado, era diputado en Cortes, pero ainda non era o ministro de Fomento, que eso foi moi pouco tempo, uns meses, vale. Pero ele sempre foi diputado en Cortes por Ourense e por Verín, sí. Vale. Entón tiña, claro, ao final era o home do pueblo que tiña o puesto en Madrid. E quería esos intereses por Verín. Eso é. Entón ele sí que conseguiu o primeiro encazamento do Támega, pero o encazamento do Támega debeu ser moi... non estuvo feito de forma moi correcta, ou debía ser un encazamento moi difícil, porque sí que, o sea, a xente, falas que a xente maior e toda se acorda de marchar de Tintores para Caldeliñas con todo o ganado. Xa che digo que durante todo o século XX as inundacións e as riadas son un denominador común en todo. As riadas e o viño, eso é un denominador común en todo o valle. Claro. E é cierto que se hacían ritos paganos, rituales, como para intentar cambiar el clima? Isto é algo moi divertido, porque o Tameóbrigus era o... Tameóbrigus. Eu non o teño registrado en Verín, pero isto está registrado entre a cuenca do Támega e do Douro, vale? Un puebliño cerca de Oporto, dícese que rezaban ao Tameóbrigus e sabes que facían? Mataban un polo e ofrecían ao río. Hostia, sacrificios. Sacrificios de animais, son moi comuns. Sí. Pero sí que dícese que se facía desde o Douro hasta o Támega. Eu sí que isto non lle escoitei a nai deste lino, dunha fonte que teño escrita. De feito, existe o altar a Tameóbrigus, pero xa te digo que é dun pueblo cerca de Oporto. Claro. O que falas ca xente, a historia oral, as recollidas, e o que che dicen é que... Isto en que época se hacía? Isto que do Tameóbrigus, isto é historia antigua. Historia antigua, claro, antes da ingeniería moderna, lo que hablamos antes. Entonces, ahora ti falas coa xente e o que facían era ir aos Remedios. Claro. Dar voltas á iglesia dos Remedios ou hasta o Cruceiro, non sei se conoces ali en Villamaior. Sí. Pois daban voltas ca Virgen, pois pedíndolle que por favor parasen as riadas.
E non só ca riadas, tamén ca pedra. Por que ca pedra? Ca pedra co granizo, desmontaban as colleitas. De feito, aquí era bastante complicado porque a xente vivía das propias colleitas, entendes? Sí. Entón, se che marchaba ca colleita, que facías? Claro. Era un tema, pero sí, super recurrente, o tema de riadas, inundacións, rezar a Virgen dos Remedios, ou tamén eólicos, por bueno. Pero era un problema tan grave, el tema de las riadas antes, o sea, mucho Jolín, más pero tú grave. non te acordas de ir a apañar auga? Eu acórdame deso, porque de feito un dos últimos... Eu nunca traballei cas mans, non é broma. Pero... Un dos últimos encauzamentos é de fai pouco, pero eu acórdame, sí, de ir a axudar a San Lázaro a sacar auga dos garaxes. Eu xe, ahora mesmo nós temos a Sí, bomba estuvimos a posta no punto. garaxe. Non, claro, agora non sei, desbordou. Nós en Villamellor estaba a bomba posta no garaxe por sacando auga. Y, qué decir, ¿hay constancia de grandes... quiero decir, que históricamente aquí las riadas eran mucho más complicadas de solucionar que quizá en otros sitios, en Chaves, por ejemplo? Boa, pois eso sí que non che sei responder, non sei se había recursos ou non, entendo que non tiña por que haber... Sí que sei que o Támega é un río complicado, de que foi complicado encauzalo, de feito non está encauzado porque cada vez que chove demais volvese a botar. ¿Qué obras se hicieron antes y cuáles crees que hacen falta ahora para encauzarlo bien? Buf, non teño nin idea. Eso ya es un tema de ingeniería chungo, ¿no? Ingeniería, non teño nin idea. Claro, bueno, pero algo se intentó solucionar. Sí, sei que as últimas, creo que era 2007, 2009, sí que son as últimas obras que vin. Berín, a ver, porque claro, aquí ahora vamos a hablar de épocas de historia que ya atañen a este pueblo, a nuestra villa. Época de la peste negra. La peste. Pois bubónica. mira, este foi... ¿Cómo afectó a Berín la peste negra? Pois hubo moi pouquiños casos, pero porque hubo un cordón policial, de feito isto é super curioso tamén, que hubo un cordón policial que mandaban tamén o Ministerio mandaba moitos policías para que non houbese, para que non pasase naide de Portugal. Isto sí que o encontras de pestes bubónicas, incluso a levantina tamén, que sí que encontras moita documentación sobre este Pero tema. ese cordón policial humano tiene que ser enorme, ¿no? Porque non entrase nadie. Entendo que polas zonas de carretera. Claro. Polas zonas de carretera tampouco hai tanta fronteira. Hai en Feces, e despois non creo que se puxeran no monte, pero sí que encontras un cordón policial que se desplazan a Berín por temas de la peste, e encontras moi ¿Y poucos cuántos casos fueron? Non che podo dicir unha cifra, pero dicen as fontes que son moi poucos casos. Tamén che digo que as fontes nese tema pode que nos estén engañando e estén maquilladas porque iso era unha fonte, digamos, se digo que teño menos mortes, é un pouco como pasa ahora, non? No, claro, sí. Se digo que teño menos mortes, teño máis prestigio, non? Claro, como si fuera con el COVID o algo así. Sí, algo así. Pois igual que con ese tipo de fontes hai que collelas con bastantes comillas, hai que ter conta. Claro. Porque la peste bubónica a nivel europeo, ¿a cuánta gente había matado? Sí, a peste bubónica foi a principal é do século XIV, que é a que, bueno... Sí, hubo varias tandadas, sí. Sí, pero eu estou che falando desta, pois a mediados do século XIX, tamén no... Sí, son dos últimos casos, pero a peste gorda, a da crisis do século XIV, a nivel, son, bueno, unha barbaridade de mortes, que che salían os bultos que salían das ratas, da higiene... Foi por las ratas, Sí, ¿no? É que xusto vin Hamlet onte. Falaba un pouco desto. No la vi, pero dicen que no te deja, o sea, que salí Falaba llorando. un pouco desto de como as ratas, bueno, pues che pasaban o corpo e a partir de aí che producían a infección. Que pasa? Que tú imagínate, século XIV, que faz? A xente pensaba que era unha maldición. Claro. Claro, que encima imaginar unha peste, Claro. a medicina ainda estaba sin evolucionar. Está guay que en esa peli se hable de Shakespeare, pero desde el punto de vista de su mujer, Buah, ¿no? maravillou. Sí, de feito foi unhas cousas que dixen, que sempre, como que sempre enfocamos o artista ou a artista, pero a persona pero que acompaña... no las mujeres que hai detrás. Sí. Non, bueno, na maior parte dos casos é así, Claro. pero creo que o acompañamento no éxito é super importante e evidentemente sempre se queda nun
nun segundo plano. Sí. Bueno, entramos a Entroido. Que ahora en unos días, el jueves empieza con Padres. ¿Cuál es el origen de Entroido? ¿Cómo empieza esto? Uy, madre mía. Sí, ya te hago las preguntas. ¿Hasta dónde imos? Hombre, atrás. Pois mira, a orixe do Entroido todos os historiadores seguramente antigo. Antigo quero dicir de historia antigua, que é de orixe pagano, evidentemente. Ahora, que eu aquí hai unha cousa que dice das Aidas que eu estou super a favor deso e que me parece unha apreciación super inteligente que ten, é que o Entroido o mantemos vivo, aínda que sea un orixe pagano, que evidentemente o é, o mantemos vivo gracias ao catolicismo e gracias ao Concilio de Trento. O Concilio de Trento é En la Ilustración, ¿no? Se había hecho... No século XVI. XVI, século XVI, 1545, máis ou menos. Durou varios anos, vale, non é un ano. Entón, no Concilio de Trento xúntanse todos os católicos e que pasaba? Que nese momento non había unha lei católica unificada. Pois imagínate, eran ritos, pero que non estaban unificados. Entón, nese momento, era unha ruptura da Iglesia e necesitaban unificalos. Vale. Entón, o Concilio de Trento o que vai a facer é darlle vida ao carnaval, porque, vamos a ver, o que pasaba é que nas procesións das iglesias pois viñan, de feito, nos remedios temos documentado a los sonajeros de Monterrey, e temos documentado, bueno, Vicente Risco documenta que van os, creo que cita os peliqueiros de Laza, van aos remedios, ás procesións. Entón, que pasa? Que o Concilio de Trento aquí en Galicia non entra demasiado ben. Pero isto vai a ser o que faga resurgir esas figuras que iban ás procesións. Isto é unha cousa que dice das Aidas, xa che digo que non o digo eu, dice das Aidas, pero que me quedo con eso porque me parece unha apreciación moi inteligente. Sí. A partir de aí, pois, toda a historia de século XIX, século XX, xa che digo, a primeira que teño eu, que eu non digo que, o sea, evidentemente, pode haber xente que esteña máis antigos, pero eu a primeira que teño é de 1601, a primeira citación do Zagarrón. Zagarrón, Zagarrón. E xa se dice, bueno, non se dice que sea de Verín, por suposto, que estaba en Segovia, en Burgos, en Soria, bueno, bastantes comunidades, provincias, va. E dícese que xa, bueno, pois que leva lazos de colores, van as primeiras descripcións. Despois hai un dicionario que tamén é moi inteligente, moi interesante, en 1952, que é a Coromina, que se dice que ten unha raíz árabe. En árabe é S-A-H-R. Sí. Que esa raíz ven do árabe. Entón, claro, aí xa se xuntan unhas cousas que é super difícil de conectar. E aí está o traballo do historiador. Pero tiene sentido porque, bueno, aquí los árabes estuvieron muchos siglos, claro. Los árabes aquí 8 siglos, asentados na península. En Galicia fixeron racias, pero asentados en Galicia... Menos. Non sei, o sea, é un tema super complicado saber o origen. Despois, Vicente Risco sí que é verdad que deixa escrito que, bueno, non sei se sabes que a través da Vía Nova, que é unha das carreteras, bueno, das calzadas romanos que vai unir Braga con Astorga, pasa a Vía Nova. Monterrey se ve que ten unha calzada que enlaza ca Vía Nova. Hai unha calzada que vai desde Monterrey que enlaza na Vía Nova. Que pasa? Pola zona do Barco de Valdeorras está o Fórum Cigarrorum, que é pois, un asentamento prerromano de povos castrexos. Ten algo que ver? Que non sabes, Santi. No. Aquí cada histórico, o sea, aquí imagino que cada historiador tiene como su propia teoría sobre el origen del cigarrón. También, pero non é aquí, o sea, eso claro, é así, claro, o sea, non é que sea aquí. Pero la gente dice, recaudador de impuestos, no sé qué, ¿eso tú te lo crees? Cóstame pensar que sea un recaudador de impuestos, pero tamén me parece que está moi guai que é ese tipo de teorías. Por exemplo, ou como corrientes, ou como interpretas o texto, é historia, a historia é unha ciencia social. Claro. Evidentemente, bueno, pero tiene que ser rigurosa. Evidentemente é rigurosa, pero as ciencias sociales son abertas. Sí.
Entón, pois, bueno, tú podes ter esa interpretación e eu teño outra, ou eu basome máis na arqueoloxía e eu basome máis no texto. Claro. Evidentemente sempre con rigurosidade científica, pero... Realmente, ¿quién lo sabe? Cuántas teorías hai da Segunda Guerra Mundial? Claro, sí. Claro. Cuántas visiones, cuánto todo. Claro, eso é. Ou tú mírala desde o punto feminista, eu miro desde o punto marxista. Sí, desde el punto de los aliados, desde el punto de los otros. En plan, non ten por que ver solo unha do cigarrón, nin solo unha é válida, nin nada é malo, nin porlle ahora... Eu que son, o sea, bueno, me considero unha persona super aberta e que me molan as... Pois eso, a mí me mola meterlle en bases de tecno a música tradicional galega, pois a mí... Queda guapo, Sí. Te gusta Baiuca, entonces, seguro? Sí, me encanta, e por eso tamén me gusta cando o cigarrón sale cas medias rosas ou cando sale... Sí. A mí me gusta, por que non pode ser? Sí. Ahora, pois eu entendo que hai xente que non, pero é malo, non. Claro. Diferentes corrientes, diferentes formas de ver o mundo. Eu entendo tamén que hai xente que, pois o que che digo, que lle moleste que a unha pandereta lle meta Un ritmo tecno. un ritmo tecno ou un ritmo caribeño. Claro. A min gústame. Hombre, yo creo que está bien, experimentar y descubrir nuevas cosas. A mí encántame. Claro. ¿Y el entroido cuándo empezó a estructurarse como una tradición? En que momento? Pois mira, isto é moi guai, esta historia. De feito, estou aprendendo moitísimo xuntándome con xente maior, porque, Claro. bueno, tú vas ás fontes e o que te encontras é que en 1967, cando Adolfo Taboada Sanz recolle por primeira vez, volve a facer como as comparsas. Sí. Porque lo que quere, que non eran as comparsas como xa as entendemos, senón que eran como unha anunciación das festas. Entón, bueno, salían de San Lázaro, traían un capuchón, os 2 ou 3 traxes que había de cigarrón salían, e despois creo que iba unha cámara de televisión española. Entón, disfrazado, non era que viñera a televisión española. Entón, bueno, tú vas ás fontes e o que encontras é que este é o primer desfile. Pero tú vas a quedar coa xente maior e diceche que sí, que ese é o primer desfile documentado, pero que a xente xa salía os domingos á mañá pois disfrazados o que tuveran por casa. De feito, hai fotos bastante graciosas de cas colchas das casas, todo o que tiñan por as casas posto encima. Todos trapos, sí. E dices, ostras, sempre con nostalgia, por suposto, claro. A xente maior sempre, o de antes sí que era un carnaval. Sí, sempre. Pero bueno, así seremos cando teñamos 80 anos. Sempre va a ser así. Cando nós éramos pequenos sí que era un carnaval, ahora nada. La romantización del pasado. No, pero que tamén está ben. Sí, o sea, está ben en historia, é bastante peligrosa. Sí, claro. Pero si os escoitas, é xente que o fai por unha boa causa. Sí. Y, claro, no era lo mismo el entroido en el centro urbano, por ejemplo, que en las aldeas, ¿no? Pois iso tamén é un tema moi interesante. Por exemplo, en Villamaior, eu son de Villamaior, e sempre miña abuela, meu pai e meu padriño sempre dicen que en Villamaior se viñan os peliqueiros de Laza, que eso sí que sempre, que eles eran conscientes de que xa viñan os peliqueiros de Laza a Villamaior. E que se facían uns grandes carnavales ali na aira do Pereiro, que é como a plaza de Villamaior, vale? E que de feito se facía o testamento do burro tamén ali en Villamaior. Evidentemente, pois igual que se perden as costumbres dos pueblos e a forma de vida dos pueblos, pois ao non haber xente, as cousas pérdense. Que é malo? Bueno. Empobrécenos culturalmente, pero claro. A colonización está aí, non? Home, claro, aí estaba. Pero, home, imagino que a lo mejor era máis en las casas, ¿no? Tamén. Eso tamén é un tema moi interesante que encontro nas fontes, que isto sí que me sorprendeu encontrar isto nas fontes de casas privadas que daban festas, un pouco que se fai agora en Oimbra, o de ir de abrir as bodegas. Eu abro a miña casa e poño o viño que teño e poño pois a empanada que fixen pola mañá. E sí que hai fotos, de feito no Gandainas hai unha foto na casa dos Quesada, onde se facían grandes carnavales. Todo isto, claro, estamos falando de anos de posguerra, que en Verín non se deu pasar moi ben. Claro. E anos de pasar fame real. Anos de posguerra, entonces, ¿no? De que Sí, falamos desa foto do Quesada, creo que é dos 40, sí, é de posguerra, da fame. Aquí la posguerra en Verín afectó mucho. No tengas miedo de decir esto, Ana, non pasa nada, xa sei. Home, sei que Verín os primeiros días de
de 1936, cando se declara a guerra, aquí vívese unha situación fastidiada. De feito, hai pois, o alcalde, o del Nuevo Tame, Galino García, son, bueno, víctimas de iso todo, que de feito que falei ca, bueno, unha das netas é unha persona estupenda, que foi a que me contou, bueno, eu conocía a historia, pero ela contoume como experiencias máis personales e, bueno, situacións durísimas. Situacións durísimas que era o que eu che decía, que eu non tiña nin idea. Porque non lo cuentan. Porque non estamos familiarizados a nosa xeración con esa... Outro día, tío, pasoume unha cousa, bueno, unha señora tamén que me contaba cando o pai viñera da guerra. Tamén, a señora contando unhas historias durísimas. Claro, llevo ali ca miña mente de 1994, escoitando a señora con as ganas de chorar tremendas, claro. E a señora como se estuvera falando da empanada que fixo pola mañá. Claro. O sea, super natural, para ela era unha situación super natural, e digo, eu, pois eso, coa miña mentalidade contemporánea... Sí, millennials, claro. Sí, pois me estaba dando moita pena o que estaba contando, estaba empatizando moitísimo con ela, e ela estaba enteira. Porque te estaba contando a historia de su marido. Estaba yo, no, do seu pai. Do seu padre. O seu pai viñera da guerra, e contoume como reaccionou, bueno, unhas historias durísimas, e xa che digo, pero para eles é como que xa está vivido, xa está. Sí, claro, ya fue. Sí, e para min é como, Dios mío. Claro. Por que me metí nesto? No, a ver, está guai. No, pero que eu sufro, sabes? Que sí. me conmove. Sí, bueno. Sí. Pero eso habla moi bien de tu propia sensibilidad, supongo, Sobre todo tamén porque eu estaba tan aislada dese tema, que era un tema que eu non controlaba, que eu non sabía, e que me encontro de que sí, é algo que lees nos libros, é algo que está aí, que todos sabemos, que foi duro, que pasaron fame, pero de aí aporte a... Delante de unha persona sí, que... Sí, que che diga, de a persona normal, en plan fría incluso, falando de temas durísimos, pues para mí foi algo que dixen, Hombre, quizás es que ellos lo tienen mucho más normalizado, ¿no? Al haber sido hace tanto y haberlo vivido. Sí, tamén creo que, pois eso, que o silencio, que... Non sei se eu, a miña xeración, non sei se é algo personal tamén, pero sí que li moito sobre a guerra, pero non é o mismo ler nun libro que, ou non é o mismo que cho conte a alguén que llo contaron, que cho conte esa persona, non? Claro. Como que se me salín dali, Así de frente, hombre, claro. Volviendo un poco al tema ahora del Entroido, Entroido, durante los 40 años de franquismo, ¿aquí se pudo celebrar o era ilegal? Sí, o que che dicía antes, que no ano 44 estaba foto 40, bueno, bailan as cifras, pero nesa época sí que había estas festas privadas, a xente fala de que eles salían igual, de que... Ahora, escrito, tú vas ás fontes, por eso hai que ter cuidado cas fontes desta época, e sí, estaba prohibido, tanto as cencerradas como tapar a cara, eso era, vamos... Sí o sí. Claro. Claro, para que non te vean. No, estaba totalmente prohibido. Tú, claro. Ao final, estás nun régimen dictatorial, tapar a cara é o último que podes facer. Entón, sí que sabemos que o sea, por lei están prohibidos. Que aquí se facían, 100% que sí. 100% que sí, porque o encontras nas fotos, e faz unhas entrevistas ou xuntaste con persoas que naceron no ano 30 e no ano 40, e falanche desas cousas, e teñen fotos desas cousas. A lo mejor es también un poco gracias a la gente que lo supo mantener aún en esas circunstancias que todavía viva, ¿no? El Entroido, quizá. Claro. Porque a lo mejor si hubiera desaparecido no lo estaríamos disfrutando. Como en todas as tradicións, a cultura, todo o que temos avanza se o conservamos, pero non hai que conservalo puramente, senón que as festas se adaptan ao contemporáneo, se adaptan ao que son. Evidentemente non son o Entroido que eu vivín, nin con o que ti viviches, eles viviron outro, pero claro, tampouco eu me divirto coas mesmas bromas que se divirte unha persona de 1900. Claro, sí, obviamente, claro. Claro, pues cada un viviu unha súa maneira, pero que viviron está claro, é que viviron tempos máis complicados que os nosos, evidente, que eu non pasei fame, tú tampouco. No, con suerte non. Claro. E despois eso, que pues, cada un viviu nos adaptado aos seus tempos. Claro. Entroido ou Carnaval? A raja admite as dúas. A raja admite as dúas, pero cuál tiene que ser la de aquí?
Home, eu creo que... mira, decía nos Reels, hai veces que nos Reels faz cousas para que se che viralicen, non? Que la peña, Decía carnaval. guiñar un ojo, por exemplo, non? Sí. Eu é certo que na miña casa sempre se dixo carnaval, pero iso non ten que ver con que iso sea o válido, vale? Pero na miña casa, que somos galegofalantes, sempre se dixo carnaval. Se vas ás fontes, de feito Nieves Amado Rolán ten un artículo estupendo sobre a utilización da palabra entroido, e ten artículos medievais, cita artículos medievais do século XIII, onde nos monasterios se cita o entroido. Nos monasterios do norte da provincia se cita o entroido. Pero que pasaba? Que aquí, nos do sur, nos de aquí, como non eran os grandes, digamos que os grandes monasterios de Ourense son os do norte da provincia, os do sur non tiñan tanta importancia, e sí que cita todo o rato a palabra entroido. Vale. É unha documentación de franciscanos, mercedarios e jesuítas, non encontrei nunca a palabra entroido. Sí que é certo que habrá actas na parroquia que pode que estean, eu non as mirei. Igual que nos remedios, seguramente tamén, eu tampouco as mirei aínda, non teño tempo tampouco. Claro, verdad. Vale, quiero preguntarte por el castillo de Monterrey, ¿vale? ¿De cuándo data y qué fue lo que supuso en esa época? Si es algo más de refugio, de control, de prestigio... O castillo é un tema super complicado que nos daría aquí para unha tesis... Para outro podcast aparte. No, para unha tesis doctoral, Pero sí que é, bueno, de feito, o sea, é un refugio, é un castillo condal, eso está clarísimo, dos condes de Monterrey. Os condes de Monterrey non habitaron aquí sempre, e o conde Alonso vai a ser o que lle dé a reforma ao castillo. O conde Alonso vai a ser un conde super interesante aquí, porque vai a ser o que traiga os jesuítas, e ademais vai a ser que está casado con Inés de Velasco, que vai a ser a que intente traer a primeira universidade para aquí, para Monterrey. No final non o consiguen por temas económicos, pero, bueno, ese conde intentaron. Tamén tuvo moita repercusión, porque, bueno, dalle moita vida a taberna de Monterrey, o conde Alonso, e vai a ser un dos condes máis importantes que temos aquí. O castillo, pois eu creo que é do século XIII-XIV, bailame os séculos, pero tampouco é tan antigo, antes estaba, non é tan antigo. E quería comentar deso tamén... ¿Qué fue lo que más supuso? A lo mejor la protección del valle... Bueno, aí tuvo moitísima importancia porque aí estuveron os mercedarios antes de estar aquí en Verín, estuveron arriba, non? Arriba viviendo, sí. Estuveron franciscanos, mercedarios e jesuítas. Los tres aí. Sí. E antes dos mercedarios había monxas ali, as monxas clarisas, que yo recordar. E claro, bueno, en Verín vai a ter moitísima importancia. Ademais de, bueno, establecíanse cotas, sabemos que o viño xa era importante neste momento, aquí en Monterrey, porque eso, bueno, o viño é algo tamén que como as riadas mantense ao largo de toda a historia. Riadas de viño, todo junto, ¿te imaginas? Sí, mantense ao largo de toda a historia, un produto super importante aquí en Monterrey durante toda a historia. Encontralo en todos os períodos históricos. Sí. E de feito na prensa, digamos que encontras moitísimas veces o tema de Verín con sus excelentes vinos. Sí, ¿no? Sí. O sea, tuvo una importancia muy importante en la economía de Verín. Sí, non sei se na economía, como hoxe entendemos, pero sí na forma de vida da xente de Verín, o viño foi algo moi importante. Pero se comerciaba afuera, se exportaba... Mira, hai unha cousa moi interesante, que isto nunca escoitei aquí. Encontrei outro día nun archivo, que aquí, aparece a Filoxera, que marcha con todas as... O sea, estropea todas as vides, hai unha crisis grandísima, collese a cepa americana, insertase a cepa americana, e ao principio do século XX a maior parte de comercios de Verín vendían a cepa americana. Vale. Nesos anos, finales do século XIX, claro, o que pasaba é que a Filoxera é que empezaban a venderse outra vez os viños franceses e deixaban de venderse os viños castellanos. Entón fixose en Madrid unha exposición vitinícola que un dos fotógrafos era Devas. Bueno, que é un fotógrafo bastante conocido, vale. E vai a ganar un viño de Monterrey.
neste concurso, que era un concurso a nivel nacional. Que guai. E bueno, ademais aquí hai fotos, e pon o viño concretamente que era, e os carteles son moi bonitos, e chamou un montón a atención porque nunca escoitara falar dese concurso a nivel nacional no que ganara un viño de Monterrey. E bueno, xa tú vas ao catastro da Ensenada, vas á documentación tanto dos tres grupos dos mercedarios, e xa encontras todo o rato Viños. Sí, incluso lagares nas casas encontras. Os lagares aún se ven ahora. Sí, o tema da matanza tamén era algo que xa os frailes mercedarios manejan na documentación. Ahora que, o sea, los jesuitas, los franciscanos y los mercedarios eran los que mandaban aquí, o sea, daban todo... Digamos que... Mira, hai unha cousa moi curiosa, é que facían compras tremendas, que chegaban a pagar en ducados. Ducados naquele momento, ducados naquele momento eran monedas de grandes compras, o todo outro comprabas en reales, e tú na documentación ves ducados. Pero sí, eran os jesuitas, sobre todo, tiñan bastante forza aquí, e os franciscanos tamén a tuveron. Sí que tuveron moita forza en toda a comarca. ¿Y qué supusieron, por ejemplo, para la vida social del pueblo? Pues mira, os jesuitas, que a xente que pudiera estudiar ali era o século XVI, Santi. Sí, claro. Século XVI, século XVII, quen estudiaba? Sí que é certo que logo os jesuitas expulsanos de España e teñense que irse, vanse a Roma a través do Porto da Coruña. E dice a documentación unha cousa moi graciosa, que non se sabe por qué, pero os jesuitas de Monterrey nese trayecto foron especialmente ben tratados. Nunca supen por qué, pero dice, un dato que chama así a atención. Pero sí que a nivel educativo os jesuitas, tanto os jesuitas como os hermanos Lasalles, van a ser fundamentales para a educación. Tamén che digo que non iba cualquera. Claro. Igual que as monxas antes estaban aí na calle Maior. E tamén che digo que, isto, claro, eu sin falar ca xente desto non me enteraba. Pero tú vas a falar coa xente, tú enteraste a través das fontes, das escritas, enteraste de que había un colegio de niñas que se acababan de instalar en la villa, que felicidades por el buen colegio e por, historias. Pero despois vas a falar ca xente que ainda está viva, algúns, ainda están vivos e contanche que, claro, para elas ir a ese colegio, que lle supoña a esa familia, era un esforzo económico moi grande. Claro. A educación era un tema... En que moneda se pagaba nesa época? Ahora, por exemplo, estou falando ao principio do século que eran pesetas. Pesetas, igual, sí. Claro. Sí, ainda decía outro día unha señora que o seu marido ganaba 29 pesetas e vivían 4 da familia. Ostras, Sí, son historias moi... que te axudan tamén un pouco a valorar, non? Bueno, los pies en la tierra. A reflexionar, a pararte a pensar... En cómo ha cambiado todo, en cómo evolucionou. Cambiado todo, ou cara onde imos, ou... Pois un pouco así, a sentarte, sacarte un pouco da noria, non? Da noria. Do algoritmo, de se lle meto un gancho ao principio, que dices tú, madre mía, que decir, con cantas tonterías me paro. Me paro con esto, claro, y hay gente que se preocupaba de estas cosas, ¿no? Sí. Luego, tema... balnearios, aguas. Tenemos aquí a Caldeliñas, Cabreiroa, Sousas, Fontenova, que transformou Verín, por saberlos supuesto. utilizar. A resposta é por supuesto. En que sentido? A Verín era unha villa señorial, pero con isto quero que gustaríame que quedasen moitos matices, moitísimas comillas de que era señorial para a xente que viña. A xente que vivía en Verín non. De feito, a maior parte da xente co que me reúno non pisou Cabreiroa na vida. Claro. Vale, e tú vas aos periódicos e, é que son unhas festas que eso parece Venecia. Iluminación a la veneciana, non sei cuántas lámparas colgando del techo, uns vestuarios exquisitos... O sea, un tinte moi aristocrático, non? Súper, claro. Súper. Están súper segregadas esas fontes. Que pasaron? Seguramente sí. Que iba o 10% da población? Tamén, seguramente sí. Claro, claro. Entonces, pero sí que... Pero se proyectaba entonces una imagen del crear pueblo... un aire señorial aquí, señorial. Que eso debeu ser tremendo. De feito, un dos primeiros tranvías que hai en Galicia é Cabreiroa... Mira, salía de aí das terrazas do Alén. Sí, mira tú. Salía de aí e iba a Cabreiroa. Ostras, Un dos primeiros tranvías de Galicia, sí.
Pero claro, acababa de chegar a García Barbón, que era o propietario de... Bueno, era o sobrinho Feliciano. Sí. Pero era da familia Barbón, digamos, Cabeiroá. Sousas e Calderiñas, pois o mismo, comprounos o fotógrafo da Casa Real, Fernando Devas. Vendíase Sousas, pois en Madrid vendíase Sousas xa a principio do século. Claro. Evidentemente o ambiente era señorial, porque, pois eso, despois había o casino, que tamén tuvo esa... Onde estaba o casino? Pois mira, o casino teño dúas ubicacións delas. É algo que non teño moi claro porque as fontes non mo dicen e a xente... Sabes como son as memorias, sí. Non? Pois... Eu penso que estaba... Sei que na calle Lisa estuvo en algún momento e despois estuvo aí na Alixo Espada, aí xusto aí enfrente. Pero eu teño dúas ubicacións que me bailan. Se hai alguén que o sepa, por favor. Se alguén foi aí a apostar. Que seguro que queda moita xente, só que eu non chego a ela sempre. Claro. Pois eso, chego a xente de 60, do 60, do 70, do 50, pero hai que ir máis para atrás, Claro. si non chega. Claro. Entonces, en el tema balnearios, ¿fue como lo que hizo que Berín estuviese un poco más en el mapa? Nacional, me refiero. Sí. Fue el producto estrella, sí, el agua. Sí, ainda que antes vin non só Berín, Galicia, que antes li xusto un artigo dun catedrático da Universidade de Santiago que falaba da chegada do turismo a Galicia a través dos balnearios, pero só falaba de Mondariz, de Ourense. Mondariz e Ourense había outro, me acordo, pero só falaba destes tres, de feito comentelle, porque aquí tamén o foi, de feito el obispo de Astorga vendrá unos días a disfrutar del nuestro dichoso balneario de Cabeiroá. Dichoso balneario. Sea bien recibido. Esto é constante. Claro, poco vasallaje, ¿no? En ese sentido. No, o sea, todo lo que queiras. O sea, pónganse de rodillas todos cuando aparezca. Retaíla a que queiras, pero tamén, o que che contaba antes, tamén que houvese 8 9 periódicos locales a principio do século. Sí, eso é curioso, Tú que crees? Que era unha vida de comerciantes, de... Claro. Era unha vida totalmente aburguesada. Claro. Tamén che digo, o 10%. El 10%. De feito, encontrame con moitísimas mulleres que iban a servir ás casas desta xente. Ah, mira. Eu vivín en San Lázaro, pero estuve servindo non sei quanto tempo. Claro, era señorial, os señores... Y dormían allí en las casas, eran como... Sí. Mucamas, creo que se llama sí, en México. Bueno, esto era super habitual neste momento. E si que encontras, bueno, hai nestas épocas de tanta diferencia social, pues había señoritos e había quen servía aos señoritos, ¿no? Y los que servían a los señoritos, ¿qué tipo de vida social tenían? Aparte de... Porque si ahora estamos hablando del 10%, el otro 90%... No, estou dicindo unha porcentaje aproximada, pero claro. Estou dicindo que eu considero que vas ás fontes e encontras unha cousa e que despois iso hai que collelo con muchísimo... Pinzas. Sí, pois vidas que marcharon a emigración, Santi, porque salieron de aquí, claro. Encontraste a esta xente, non sei se me encontrei a unha ou dúas persoas que non emigraron. Claro. Todo o mundo. Salieron todos de aquí. De feito, tamén na prensa encontras isto seguido de personas en Berín e Valdeorras son las mayores emigraciones que se registran. El pueblo está de luto porque no encuentra gente para trabajar. Ah, mira. Xente, bueno, mulleres, historias de mulleres que criaron 4 fillos mentras o marido viviu 40 anos en Alemania, Suiza, Francia. Sí. E contentas, tío. Contentas? Contentas e os homes, os que me encontro, por exemplo, teñen un bo recuerdo todos, que habrá que non, habrá de todo, pero eu, por forma general, eu encontro-me xente que ten bons recuerdos de eso. Eso é super curioso. Sí, por que será, non? Hombre, que, sí, a ver, ese pero contexto. Sí, irte a traballar 40 anos fora dos teus fillos, non ver crecer a ningún... Non conocelos, porque estar 40 anos fora é non conocer os teus fillos. Claro, non debería ser un recuerdo bonito, pero bueno. Sí, pero eles viñan... O sea, tamén hai que velos de que eles viñan da fame, de pasar fame, e de repente tiñan algo. Sí, porque mandaban dinero. Claro, esta xente fixo casas en Berín. Claro, sí. Despois, é o que me decía moitas mulleres. Eu mandaba o diñeiro e co diñeiro facíamos a casa. As casas foron... Eu non sei dicir, pero da maior parte da xente que estou en contacto con ela, a casa fixeron co diñeiro de Alemania, igual que as televisións. As televisións as primeiras de aquí chegaban de emigración. Sí. E as radios igual. Outro día tamén había na casa non sei cuántas radios alemanas que funcionaban, por certo. Mira tú.
Pero sí, sí. Las televisiones llegaron aquí en los años 60 o más. Sí, sí, aquí Tarde. sí, pero a xente que foi máis tarde. Máis tarde. Miña mãe recorda non ter tele, a miña mãe é de 67. Sí. Pero as primeiras que hubo aquí viñeron da xente emigrada, de que traían da lá e aquí, de feito, acórdome que me contaban que a televisión estaba na casa, pero a televisión non iba porque non había antena. Hasta que puxeron un aparato no pueblo non lles iba. Sí, sí. Estaba de adorno, qué curioso, tío. Ok, personajes históricos e interesantes de Verín, porque tenemos todos en mente a Xesús Gustavo da Chivite, a Barbón, pero ¿cuáles crees que debería haber que tengan pues, un pouco máis de atención, según tu parecer? Pois mira, eu quedei moi sorprendida coa historia de Manuel García Becerra, que é un dos fillos de Lino García, un dos fusilados, dos primeiros fusilados aquí da Guerra Civil, que era o que tiña o periódico na plaza, en Novo Támega, onde está hoxe o bar, bueno, por Andacuque, Boterías. Entonces, Manuel García Becerra formaba parte do Partido Republicano, era nas Cortes en Madrid da República. E despois, bueno, formou parte dos partidos de izquierdas da República. E, bueno, o que pasou, bueno, hai dúas versións que non logro entender ben cal é a correcta, pero se ve que aquí no 36 empezaron, no periódico de El Nuevo Támega, empezou a haber ideas de izquierdas que estaban escritas por o fillo de Lino García, Manuel García Becerra. Entón empezou un pouco a represión e acabaron matando ao pai. Tamén se dice que empezou aquí nos Hermanos Lasalle un pouco a movida e que despois, como ele era o que tiña a imprenta, que foi un dos acusados. Pero bueno, o que iba, Manuel García Becerra é o fillo deste señor, un politizado, republicano, que cando pasa isto aquí en 1936, ao acabar a guerra, el tense que ir exiliado a Francia. Desde Francia, desde o campo de concentración, escribe unha carta a José Giral. A carta está accesible a todo o mundo, podese acceder a ela, onde dice que, que che pon os pelos de punta, onde dice que despois de todo o que había traballado por a República, ele esperaba que a República lle girase un bono a América para poder marchar desde Francia. E que estaba nun campo de concentración pasando tanta fame que por favor o axudase, que non ia aguantar moitos días máis porque encima estaba pasando moito frío. Efectivamente a República manda a Cuba, creo que foi a primeira vez que se vai, e despois volve a París aos Días da Paz de París, Conferencia de París da Paz, e despois volve a México, e aí non se volveu a saber nada máis del. O sea, desde la vuelta... Eu non volvín a saber nada máis del, falei que a familia tampouco yo teño moi claro, entón sei que a calle Lisa, nalgún momento, me contaron que se chamara moi poucos meses Manuel García Becerra, non sei se alguén pode recordar algo máis, pero, bueno, escribe en El Pueblo Gallego, era un redactor maravilloso, e ten artículos sobre o Lázaro boísimos de Verín, que son do mellor que eu lín do Lázaro de Verín, e de Verín, vamos, bueno, pues un personaje del que tampouco se le dá unha importancia moi grande, non? Non sabía nada del, e cando me encontrei con eso, además era un tipo leído, el marchar a Madrid a estudiar, creo que Dereito, bailome algúns datos, pero sí, creo que era un letrado. Letrado, unha persona estudiada. E despois outra cousa outro personaje que, bueno, a mí me gusta sempre destacar é o Godás, porque mira, hai moitas... da familia de fotógrafos. A familia de fotógrafos que eu me quedo, quedo pasmada porque, as máquinas o que viñamos antes, as máquinas de fotos que había antes, viñan do estranxeiro. Aquí en España, digamos que íbamos un pouquiño por detrás tecnológicamente debido a que habíamos tido unha ditadura cando xa toda Europa estaba industrializándose. Entonces, bueno, Godás tiña, Godás era unha familia do Carballiño que se ven a Verín. Tío, non vexo que se difunda nada del, jolín, andar cunha cámara por aí en 1920, 1930... Con unha cámara de las de... ¿Cómo se llamaba ese tipo de cámara? Sí, cámaras, non sei, eu non manejo... Tenía un nombre así, bueno, sí. Pero sí que un fotógrafo de ese nivel, ademais que, bueno, a familia seguiu co negocio, e de feito, vendo algunha entrevista que teñen un dos fillos, dice unha cousa que eu xa me quedei paralizada, xa dixen, bueno, é que me fascina esta historia,
non sei se sabes quen é, pero Ruth Matilda Anderson é unha fotógrafa, etnóloga, así, que ven, é unha americana que ven a Galicia porque querían como empezar a facer fotos de todo o rural, para que non se perdera a cultura popular. Sí. Entón, cando se ve que cando Ruth Matilda Anderson chega a Galicia, as primeiras fotos e os primeiros contactos tenos con Godás, porque ele é o que lle dice, pois, que incluso lle chega a pasar fotos. Entón, isto me parece unha historia, e de feito, Ruth Matilda Anderson é unha figura que está hoxe en Galicia super ensalzada, e que me fai moita gracia, e ao mesmo tempo, creo que sufren moitas persoas, que se valorou máis o traballo de la típica americana que viene a hacernos fotos, que de unha persona de aquí que ten unha cámara de fotos e que ten todo Verín fotografiado, xa sea de bodas, comunións. E a unha hora o retrato que tiñas era o de Godás. De feito, eu non sei se sabes a expresión, pero non fagas como a Godás, que nos están aquí media hora. Pero sí que é unha figura que a min, que me gusta sempre ensalzar. Pode ensalzar outro? Sí, a quen quieras, por favor. Non pares, digue. No, o Ramón de Castrelo, da Candaria, que me parece que fixo unha labor superinteresante de recollidas de música tradicional, de baile tradicional, e que tamén me gustaría destacar porque, jolín, el facía nos anos 80, era algo super innovador, creo que tampouco é moi conocido. Ele agora está intentando sube contido a Instagram. O sea, está trabajando. Volveu a retomalo, pero... E que hizo nos 80? Recollida de música tradicional, de baile tradicional, 80, 90, nesa época que ahora é super mainstream, non? A música tradicional é super guai. Todo el mundo, sí. Pero... Bueno, está bien, ¿no? Se el mantiene. viu no antes, tío, non sei, como que ás veces me fastidia un pouco que ese traballo todo desa xente se quede nun archivo nunha casa de Castrelo. Claro, bueno, pero a lo mejor tamén es gracias a él ou este tipo de cosas. Que o mellor é agora o seu momento, pero que, digamos que a música tradicional agora resurge, el foi... E nadie se acuerda de él. Non, sí que el ten a súa propia escola de música, pero el fixo un traballo, para min, pioneiro con ese tema. Además, igual de los primeros, ¿no? Que empezó el resurgimiento de la música Seguramente tradicional. sí, porque en los años 80 recogiendo música tradicional... Sí, a ver, sería él y alguno más por ahí perdido. Sí. ¿Tienes algún dato atípico así de aquí de Verín que te parezca interesante y que creas que no sabe nadie? O meu dato estrella é que que a feira do día 3 é desde 1840. Así que cando imos á feira do día 3 facemos un acto tradicional de prácticamente 200 anos. 200 años, ¿eh? Non sei, sí, pero por aí, 200 anos, sí. O sea que en el 2040, en los días 3... 1840, o día 3, sí. O sea, sería un bicentenario de las ferias. Sí. Qué curioso eso. ¿Y nunca se dejó de hacer? Sei que se cambiaron os sitios, pero que a feira do día 3 en Verín, desde 1840, ese é un dos datos que máis me Y esto yo me lo pregunté, ¿por qué después se escogió el día 11 y el 23? Sí que é certo que despois eran máis contemporáneas, pois había máis comercio e había que facer máis. Pero as feiras antes non era de roupa, era de ganado. De ganado, sí. Entonces, pues bueno. Pero sí, sempre que, miña abuela ou así iba a feira, sempre dicía, abuela, vai a feira do día 3, que aí estás cumplindo ca tradición, vamos. Bueno, ahora ya para ir acabando un poco, ya llevamos creo que más de una horita o así, ¿tienes algún tema de la historia de Verín que te gustaría investigar y centrarte más en él? Que a lo mejor pues no esté tan conocido. Pues, non sei en que vai acabar o canal, non sei se vai a seguir. Non sei se quanto tempo vou a manter, porque me leva moito traballo, moita energía. Sí que é certo que estou super ilusionada, pero tamén ao mesmo tempo de exporme tanto en redes sociales me dá un pouco de pánico. Sí que tamén me gustaría leválo máis. Yo creo que estás máis cómoda que antes, ¿eh? Sí que é certo. Isto é como que decíamos antes, non? De que isto é como... E a que engancha un pouco. Horas de voar. Volveste louco. Tienes un rollo adictivo, como que entras nunha roda de este ten máis éxito, este ten menos, por que este tema máis interesante. Claro. Porque lle meto máis edición, menos edición, lle unha roda que mentalmente, eu ao final non é que eu solte isto, eu ao final paseo por aquí, encontrome con xente que está menos a favor, menos.
moita exposición. Bueno, que pero tú sabrás lo máis que a mí. Sí, es así, tío. Pero bueno, pero es un pouco... sí que, bueno, non sei o que me vai durar, hasta que eu este contenta co que fago me vai a durar. Logo, pois, se me empeza a sobrepasar o agobio, pois non o sei, pero o que sí me gustaría é, pois, que o de Instagram é contido, pois eso, contido de redes, non é máis, pero sí que levalo un pasiño máis de artículos científicos e que me gustaría pois, facer algún máis cortiño, como unha pequena investigación sobre temas concretos. Ahora, de que temas? Pois, non sei, por exemplo, 1911 aquí en Verín é un tema que me mola bastante. 1911? Por o tema da República Portuguesa, sí. Ah, claro. Hombre, yo sí, creo que... e ademais eu, aparte de Viña Maior, son de Feces, entonces todo o tema do contrabando tamén me pilla moi de cerca, e son temas que bueno, pues ao final o personal me fai que me interesen máis, non? Hombre, yo creo que en redes todo lo que sea algo divulgativo y no, pues, pura comida basura, como lo llamo yo, mola más, ¿no? Y mola mantenerlo. Y te sientes bien tú, porque tú no crees que estás informando a la gente de su pueblo a conocer su propia historia, ¿no te parece interesante eso? Sí, pero tamén leva detrás unha responsabilidade, que é un traballo. Claro. Que a que precio o estou facendo, non? Ya. Entonces, pues bueno, que conste que estou super contenta con todo o apoio que estou tendo e con toda a repercusión que está tendo, que eu non me esperaba nin de coña que fose tanto. De feito, estou empezando a agobiarme, porque de repente vexo que hai tantas, que se reproduce tantas veces que eu non o esperaba. Sí, dá un pouco de cosa, non? Sí, ao final a tua cara tan exposta, a tua roupa, as tuas cousas, é como, Dios mío. Bueno, eres tú, al final sí, estás así. Sí, pero yo creo que al final tamén es que la gente lo acepta, por eso lo ve, ¿no? Sí, a acollida que tens, xa te digo que eu estou super agradecida. Pois o típico que te vacila, non? Tú, camiñante, bueno, pues faime gracia. Faime gracia, pero ao mesmo tempo estou exposta, non? Sí. Claro. Entón, pues bueno, eu que sou unha persona tímida, super tímida, pois, ao final, como que tamén foi un reto, non? Porque eres unha persona tímida, xa estar aquí con 50 cámaras, bueno, pois tamén te acabas acostumbrando, sales un pouco da tua zona de confort. Claro. Tamén consigues novas fontes, porque vas a falar ca señora de Queirugás e che fala dunha cousa que tú non sabías nin que existía, ou nin falando con xente, tú vas a documentación buscando algo e de repente, eu encontrei moitísimos documentos ou a contribución única, un custo de contribución única. Eu non o había estudiado, eu non sabía o que era. Encontreime con el buscando outro catastro. Claro. Eu non o sabía. Aprendino. Quero dicir, teño moitísimas cousas positivas, moitísimas máis infinitamente que negativas. Solo que as negativas das redes sociales afectan a miña vida personal. Pega bastante. Es cierto, porque tú puedes tener 100 comentarios buenos, pero uno te puede joder un poco. Sí. Pero con el tiempo eso ya... Sí, sé que seguramente co tempo, pero bueno, que ao mesmo tempo que me emocionaba escoitando a señora de 90 anos que o seu pai viña da guerra, pois tampouco me fai gracia, non me gusta, que a naide lle gusta estar encima de expoñerme, pero claro, é o precio que hai que pagar por expoñerse, por todo o demais. Eu entendo tamén que alguén teña ganas de pero bueno. Bueno, la gente si tiene ganas de hacerlo. Bueno, yo tengo una teoría con eso, pero no sé si lo voy a decir aquí. Yo creo que realmente la gente que pone comentarios random en las cosas es porque no están cotejando con nadie al lado, porque si no esa persona le diría, ¿qué haces comentando esto en un vídeo? ¿Por qué lo haces? Puede ser, tamén, bueno... Entonces yo creo que proyectan un poco cosas, pero bueno, yo qué sé, cada uno... Tiene derecho, al final es así, es democrático realmente. Expoñerse é o que ten, que recibes dos dos lados, e ás veces de un lado non esperes. Bueno, Ana, hasta aquí, muchas gracias por haber venido. Bueno, pues moitas gracias a ti. E despedir. Adeus, camiñantes. Grande, Anita.